Se pensas que as ideas poden xurdir en calquera lugar, que a natureza ten dereito a convivir coa tecnoloxía, coa innovación, que podemos crecer mellorando a calidade de vida. Se pensas que a túa idea de futuro está no rural, entón estás na nosa liña. Liña de axudas a proxectos dinamizadores do rural. Agader, Consellería do Medio Rural. Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades. Que el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Boas noites e benvidos unha semana máis ás novas do día en Estrada Televisión este luns 14 de xullo. Non corren moi bons tempos para o deporte local estradense. Ao Real de Seguros Estradense Fútbol Sala remataba esta tarde o prazo para inscribir o equipo na Liga Nacional. Despois dun día asetreado de reunións e visitas á Federación, aínda non se sabe o futuro que lle deparará o equipo. A desaparición do mesmo ou a venda da praza son as dúas opcións que lle quedan ao equipo estradense a estas alturas. Mañá darémoslle todos os detalles das xestións mantidas pola directiva nas últimas horas. Por outra banda, en unha situación non menos complicada, atópase o Clube de Baloncesto Hierros Diego. Este segue sen saber a día de hoxe se poderá inscribir o equipo en Nacional A. Ao EDM estradense remata o prazo de inscripción mañá, polo que, despois de realizar unha excelente tempada e conseguir o ascenso de categoría, a súa continuidade aínda está no aire. O Clube de Baloncesto Hierros Diego aínda non coñece a día de hoxe a cuantía da subvención municipal que esperan recibir para a tempada. O tempo escasea xa que mañá, martes día 15, debería de inscribirse o equipo para poder disputar a próxima tempada. Se ata a data de mañá non hai novas sobre a subvención, o clube intentaría retrasar a inscripción, pero non podería ser por moitos días máis. Os directivos van intentar por todos os medios chegar a tempo para que a próxima campaña o equipo poida competir. Despois de 18 anos de vida, sería unha lástima que por falta de presuposto o baloncesto estradense desaparecera, xa que se o primeiro equipo non se pode inscribir na primeira división nacional tras conseguir o ascenso, realizando unha fantástica temporada, suporía a desaparición de toda a entidade. Non competirían ningún dos equipos das categorías inferiores, xa que, ao seu pesar, os directivos do clube non estarían dispostos a mantelos sen contar coa presenza do primeiro equipo. Dende a directiva laméntase a falta de consideración do Concello da Estrada, xa que se fai uns meses soubérase se lle concedían ou non a subvención, podería planificarse mellor a próxima tempada. Nestes momentos, a única esperanza é que dende a Concellería de Deportes se apresuren e comuniquen a entidade a cuantía da subvención se que lla van conceder. Ademais, o clube ten pagos pendentes de realizar e esta sería a primeira vez na súa historia que tiveran problemas por este tipo de cuestións. Como se adiantábamos, non só o baloncesto estradense corre perigo de desaparecer. O equipo de fútbol sala tamén encóntrase na mesma situación, pasando por moitas dificultades e aínda se descoñece o seu futuro. De confirmarse isto, sería unha gran perda e un paso atrás para o deporte local estradense. Os mobleiros pedirán á Xunta de Galicia que impida a competencia desleal lusa. A Federación Galega denuncia a venda directa ao público na Feira da Coruña. A Federación Galega de Mobleiros solicitará nos próximos días unha entrevista co Conselleiro de Innovación e coa Directora Xeral de Comercio, Fernando Blanco, e Ana Rúa,
o fin de pedirlles a adopción de medidas que impidan a competencia desleal que o seu xuízo supón que comerciantes de mobles lusos, de Pasos de Ferreira, financiados polas institucións portuguesas, acudan a vender mobiliario directamente ao público nos recintos feriais públicos de Galicia, como aconteceu o pasado ano en Vilagarcía e fai unhas semanas na Coruña. Nunha reunión que tivo lugar o venres na sede da Federación Galega de Mobleiros, que preside Miguel Agromayor, uns 150 representantes das principais asociacións de fabricantes e comerciantes de mobles de Galicia, entre eles o presidente da Asociación Comarcal de Prensarios e vicepresidente da Cámara de Comercio de Vilagarcía, o estradense Gonzalo Figueiras, pero tamén representantes dos mobleiros e asientes comerciais da Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra, coñeceron que se puido constatar a comisión de irregularidades no certame da Coruña. En concreto, segundo a Agromayor, a Federación Galega de Mobleiros dispón dunha factura que acredita que nesa feira produciuse ao menos unha venda realizada directamente ao público e se retirou o produto do certame cun IVA superior ao español, un 21% do importe da venda fronte ao 16% estatal, en tanto que a legislación vixente explica que os recintos feirais son eminentemente profesionais e por elo a Federación entende que as vendas que se produzan nestes recintos, construídos con diñeiro público galego, deberían limitarse a transaccións entre fabricantes e comerciantes. O presidente dos mobleiros de Galicia subrayou que precisamente por elo, como comerciante, fai unha década pronunciouse en contra da Feira do Moble da Estrada por realizar vendas directas ao público, pero acto seguido subrayou que a diferencia entre a Feira da Estrada e a dos mobleiros luses estriba en que os primeiros tributan en España estando dados de altos en Facenda e nos seus concellos respectivos, en tanto que os mobleiros portugueses venden directamente ao público galego sen pagar a Facenda nen estar dados de alta en ningún concello galego. Na súa opinión, certámenes como os que tiveron lugar na Coruña ou Vilagarcía prodúcense debido a que Galicia dispón dun excesivo número de recintos feirais por localismo dos políticos. Creen que os seus respectivos xerentes tratan de atraer novas feiras para que sexan rentables. A Feira do Moble xa reservou case o 95% de todo o espazo dispoñible nos pabillóns a falta de 2 meses para o comezo da mesma. A 22ª Feira do Moble de Galicia xa rexistra o 95% de ocupación cando aínda faltan 2 meses para a celebración da mesma. Prevese un éxito absoluto en canto ao número de expositores que enlanzarán na estrada os novos mostrarios onde convivirán os deseños máis novos con propostas de corte máis clásico. Durante a celebración da mesma, a Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada procederá a entrega do 13º Premio Xornalístico Manuel Rimódez Portela, co que se pretende contribuir á difusión e fomento da cultura galega na nosa comunidade. O premio outorgaráselle o mellor traballo publicado en lingua galega por calquer medio de comunicación escrito. Ao mesmo tempo, Alba Souto García, santiaguesa de 23 anos, licenciada en Comunicación Audiovisual pola Universidade de Vigo, recollerá durante o desenrolo da feira o premio que lle outorga a Fundación de Exposicións e Congresos como gañadora do 7º concurso de cartéis desta 23ª edición da feira. A nova edición deste certame, unha vez máis, é o mellor escaparate do sector do noroeste español, espertando o interese dos mobleiros locais e foráneos. Ademais dos expositores que habitualmente acoden á estrada, espérase unha alta porcentaxe de empresarios que asisten por primeira vez a este evento, dato que constata a boa saúde desta feira. A Consellería de Medio Rural emprega como exemplo a Monte Cavalar para divulgar a USFOR, Unións de Xestión Forestal. Esta fin de semana foron xa varios os concellos que se achegaron para ver o proxecto desta cooperativa. A Consellería de Medio Rural, a que é delegado provincial o estradense Gonzalo Constenla, utiliza como exemplo o proxecto piloto de explotación comunitaria da terra de Monte Cavalar, que acaba de constituir unha unidade de xestión forestal UXFOR para divulgar esta nova fórmula de xestión conxunta que permite rentabilizar as terras galegas mediante a súa explotación forestal e silvopastoril, evitando os presuizos á rentabilidade que ocasiona un excesivo minifundismo lóxico nunha economía de sustento pero non rentable na economía actual. Precisamente por elo, unha vintena de veciños da parroquia de Arcos do concello lucense de Chantada visitaron esta fin de semana con Constenla as terras do Monte Cavalar e puideron apreciar os primeiros xoitos do seu traballo e dicir a multiplicación do seu rebaño bovino e dos seus rebaños de cabras.
Ademais de ver unha explicación gandeira, tamén puideron constatar a súa orientación forestal. Xunto cos veciños de Arcos desplazáronse ata a zona outros de Santo Cristóbal de Mourizos, San Paio de Muradelle e Sabadelle, acompañados pola edil de Medio Rural de Chantada, Olga Otero Gómez. Esta destacou a labor da Consellería de Medio Rural ao crear a figura da Suxfor. Anticipou que en Arcos plantarán pino e frondosas por cortafogos e pistas de acceso ás súas 60 hectáreas de monte de 100 propietarios. Tamén sembrarán microraizada de setas e pretenden ter un pequeno rebaño. Eloxou a labor de Monte Cabalar e xa logrou ter 8 empleados. O traballo que falta do Plan Xeral de Ordenación Municipal adxudicarase nun só paquete. Os técnicos municipais están a preparar arestora as bases dun concurso. A subvención que concedeu fai meses a Xunta de Galicia ao Concello da Estrada para encargar traballos que ainda deben realizarse para completar a proposta definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal, a axuda que ascendía a uns 300.000 euros será suficiente para encargar a corrección de todos os aspectos do plan que afectan a vila, pero tamén para realizar o traballo de informe medioambiental. A subvención foi prometida fai bastantes meses e confirmada a mediados da primavera e xa se podía dispor do diñeiro, pero produciuse un lixeiro retraso na convocatoria do correspondente concurso á espera de que os técnicos municipais elaboren as bases. En principio a axuda era para a corrección completa do plan xeral, pero fai poucos meses o goberno optou por olvidar o seu intento de evitar a redacción dun informe medioambiental. Resultaba máis fácil e rápido elaboralo que entrar en complexos intentos de evitalo. A redacción dese informe medioambiental levará bastante tempo e un complexo traballo, é unha tarefa costosa que deberá realizar un equipo de expertos. A pretensión do actual equipo de goberno é sacar a concurso, con ese presuposto de 300.000 euros, todos os traballos de corrección do plan e a elaboración do informe medioambiental. Antes de seguir con máis novas, tempo para a publicidade. Que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades. Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades. Que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. A ruta para atraer a movida de Santiago cara a Estrada apenas tivo usuarios no arranque de xullo. Unha das rutas do Noitebús implantada pola Consellería de Política Territorial discorre entre Santiago e Estrada, un percorrido que se valoraba no seu momento de xeito positivo dende a vila estradense ao considerar que podería favorecer que acudisen xóvenes dende a capital compostelana para desfrutar da movida. Pero esa posibilidade, alo menos polo momento, parece que non se está materializando a tenor do número de usuarios do primeiro fin de semana de xullo entre o 4 e o 7 deste mes. Segundo datos feitos públicos pola Xunta, tan só contou con 5 ocupantes nesa ruta. Tampouco pode funcionar a opción contraria, é dicir, unha ruta dende a Estrada para acudir a Movida Santiago. Neste caso foron 11 os usuarios. Nas 11 rutas habilitadas, con partida ou chegada en localidades de Deza e Tabirós Terra de Montes, houbo un total de 188 ocupantes no primeiro fin de semana de xullo, mentras que en toda Galicia alcanzáronse os 6.106 usuarios. A que contou con máis foi a de Lalín, Rodeiro, Agolada, Melide,
con 64, mentras que Lalín Rodeiro Chantada tivo 45. O percorrido Vila de Cruces Lalín tivo 22 e 20 o de Vilatuxe Lalín. A ruta do Ade Forcarei contou con 15 usuarios e 7 na de Laro Silleda, baixando a 5 a de Lalín Silleda e idéntica cifra en Santiago Pontevea Estrada. Por último, non houbo ningún usuario no percorrido Boimorto Meli de Lalín, aínda que houbo máis rutas do Noitebús entre as zonas galegas que tampouco se estrearon. A Comisión de Festas do Amparo de Berres publica un libro con 300 fotos antigas da parroquia. A Comisión de Festas de Berres acaba de publicar o libro Berres, Escolma Fotográfica, un volume de máis de 170 páxinas que recolle unhas 300 fotografías antigas conservadas polos veciños da localidade. A publicación é o resultado dun traballo colectivo de recollida de material do que se escolmaron aquelas imaxes máis significativas de persoas, lugares e costumes tomadas nun momento no que a fotografía estaba lonxe de ser unha práctica cotiá. O material está datado entre principios do século XX ata os anos 80 e ordeado segundo criterios cronolóxicos e temáticos. Como se indica no limiar, o traballo propón unha viaxe no tempo e un reencontro coas raíces e as paisaxes do pasado, que posúe ademais un evidente valor documental. O certame internacional de fotografías de Rapa das Vestas, que se celebrou a principios deste mes, logrou reunir a 35 participantes profesionais para o mesmo. A primeira edición do concurso internacional de fotografía organizado en torno á Rapa das Vestas de Saucedo, dotado con 6.000 euros, contou finalmente cunha participación de 35 profesionais, case todos españois, aínda que unha presencia prácticamente simbólica de estranxeiros. Os participantes teñen agora un prazo de menos dun mes, acabará o 8 de agosto, para presentar os seus traballos. Deben entregar en formato digital e en papel unha serie de 6 fotografías relacionadas coa rapa ou con outros aspectos da festa. O xurado de expertos e profesionais analizará posteriormente todos os traballos para designar o gañador. O noveno Festival Fol de Callobre péchase cunha afluencia de 2.500 visitas nos 2 días. O frío e a coincidencia co Cultura Quente restou público a segunda xornada do certame. A Asociación Cultural Regatos, organizadora do noveno Folk de Raíz de Callobre, cifrou en 2.500 persoas a afluencia nas 2 xornadas do festival. O venres rexistrou un maior volume de público que na noite do sábado decaeu en parte polo intenso frío e pola coincidencia do certame co tradicional Festival Cultura Quente na veciña localidade de Caldas de Reis. A pesar de que, a falta da chuvia de edicións anteriores, o frío puxo a nota discordante na noite do sábado, os grupos o Regato de Matamulleres, Brigantia e Serra Llaí encargáronse de caldear o ambiente. Chegaron, tocaron e convenceron coas súas particulares interpretacións de música de raíz. Así Regato de Matamulleres abriu a súa actuación ao fío das 11 da noite co vals para Silvia, composto por José Tato para a súa filla. No repertorio do grupo estradense tampouco pudo faltar o pasodoble de Callobre, xa que se converteu en todo un clásico. Así mesmo, a formación interpretou pezas de Trixadura, Durandaina e outras cantadas por José Tato, Manolo Barros, María Corral, Manolo Mariño e Martín Dono. O grupo recibiu o incondicional apoio do seu público. Brigantia ofreceu un repertorio de música de raíz de Euskadi con instrumentos tradicionais vascos e Serra Llaí, que xa participara na primeira edición do festival, demostrou o seu bo facer de música de raíz. A última edición do festival tamén evidenciou a consolidación do servizo de bus dende a Farola ata a sede do certame e a zona da acampada. O polbeiro fíxose o agosto e os postos da artesanía mostraron instrumentos tradicionais e xoias de prata e coiro. Todos os concertos do sábado arrancaron en Callobre unha foliada que se prolongou hasta 7:30. Os participantes saudaron o novo día cun desayuno no restaurante da gasolineira de Lagartóns. O Clube Deportivo Estradense tantea o mercado na búsqueda dun defensa e tamén dun dianteiro. O Clube Deportivo Estradense está pendente de finalizar as renovacións. Só 2 xogadores están pendentes de firmar. Un deles é o defensa de 24 anos, Isaac. Dende o clube esperan que non teñan problemas para chegar a un acordo co xogador e o próximo mércores Isaac comunicará a súa decisión.
O outro é o centrocampista Iván López. O clube reuniuse o venres con el e tamén espérase que o xogador continúe nas filas do estradense. Tras as baixas de Guti e Kuki, que se marcharon ao Lalín, o clube céntrase na búsqueda de reforzos para a liña defensiva e dianteira. Polo momento están negociando con varios xogadores e teñen que esperar, xa que hai varias ofertas. O equipo comezará a pretempada o 28 de xullo co obxectivo de conseguir o ascenso á terceira división. O clube está buscando pechar algúns amistosos para a súa preparación. Ata aquí as novas do día en Estrada Televisión. Grazas pola súa compañía, saúdos e de camañá.
Ven a descubrir un mundo novo en Sollería. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. E por eso temos un desconto do 15%. Sollería Conde, restauración e venda de reloxos antigos, fabricación de caixas en madeira, pero tamén ouro, prata, reloxos, agasallos. Sollería Conde, na circunvalación de Cuntis, celebra o seu 15 aniversario. Felicidades!